O sector pide igualdade de condicións á hora de poder pescar. Por exemplo, cando hai mal tempo, os cerqueiros de menor tamaño non poden agrupar 2 cupos nun, pero os grandes sí contan con esta opción. O cerco está agora mesmo inmerso na pesca da sardiña e por sorte o bo tempo está a protagonizar as xornadas deste verán. Sen embargo, no inverno, por exemplo, a meteoroloxía non dá moita tregua e os cerqueiros de menor tamaño son os que saen máis prexudicados, situación que puxa sobre a mesa o patrón maior de Portosín, Isaac Gaciño. Outro problema añadido ao sector da pesca que os barcos que non teñen diario electrónico, que na nova orden quitaronlle máis peixe, quitaron máis cupo de peixe, porque non teñen o diario electrónico, non teñen o diario de papel. Eso é discriminación, porque se está na orden que non está firme de que teñan que ter a tecnología punta como os barcos máis grandes, poderían ter que pescar como a todos. Incluso lle sacan un día de mar, é dicir, os barcos máis grandes que teñen diario electrónico poden agrupar 2 cupos nun día, por a sencilla razón que van un día ao mar, poden romper a rede e non pescar. O día seguinte poderían ter os 2. Ou vai mal tempo. Se hai mal tempo, pois non pescas, ou non podes salir, pero o día seguinte está bo, pois podes ter os 2 cupos, donde os pequenos non poden. Algo que Gaciño rexeita, xa que sostén que é un agravio e unha desigualdade para os profesionais. Barcos de madeira incluso, non poden facer eso, que nos está obligando a que a peligra a vida do mariñeiro, porque ten en conta que xa os cupos das sardiñas son reducidos e non teñen máis produto que coller que a sardiña. Se van para o mar con mal tempo pode haber un accidente, pode pasar calquera catástrofe, simplemente para poder comer ese día, para levar o plato de comida ese día para a casa. Porque para meu entender é unha discriminación. Si é verdad que ahora no 26 empezan desde o 26 hasta o ano 30 a modificar o que é este sistema. Tenían primeiro a caixa azul, despois a geolocalización, o diario electrónico, pero non é obrigatorio. Polo que afirma que ao non ser obrigatorio, todos os barcos deberían ter as mesmas oportunidades de pesca. No 2030 tiene que estar ya todos los barcos automatizados, con geolocalizadores, con toda a tecnología digital, pero hasta ese momento tiñan que ter todas as condicións como a todos os barcos. Non creo, eso é un impedimento, é un peligro incluso para a xente que salgan con mal tempo, cando non salen os grandes, que salen os pequenos para poder safar o día. Son poucos barcos que están traballando con un barco con diario de papel, pero si é verdad que é unha discriminación. Os barcos grandes sí están todos preparados, xa son métodos máis modernos, son de fibra, son de ferro, os barqueros de madeira meten moitas trabas. E apunta que hai que buscar a forma de traballar todos en conxunto para que non haxa embarcacións en desigualdade.